Ola, son Celia, teño 10 anos, estudio no Colexio Doroteas en Pontevedra. Ola, eu son Aldara, teño 9 anos e eu estudio no CEIP San Bieito de Lérez. O meu nome é Olaya, eu teño máis anos que vos, traballo na Universidade de Santiago, onde son profesora de zooloxía e investigadora. Traballo investigando na bioloxía dos cabaliños do demo e das libeliñas. Son doutora en bioloxía, que é como cheguei a esta carreira. Olaya, podes contarnos un pouco da túa experiencia en Ponteciencia? Pois a miña experiencia, a verdade que é moi boa. Xa levo, a verdade que non sei cantos anos, pero eu penso que máis de 5 anos sendo membro do comité científico e normalmente veño xusto no día que se están a facer as exposicións por parte dos rapaces e das rapazas. É unha experiencia, penso que moi enriquecedora para min. E resulta moi interesante ver como se fomenta a ciencia entre os máis miúdos e últimamente tamén esta actividade das familias é moi interesante. A verdade é que me gusta moito e disfruto moito. Intento vir todos os anos e a poder ser máis dun día, se pode ser. E ti, desde que idade tiñas claro que querías dedicarte á investigación? Pois mira, a verdade é que teño que confesar que nunca fui unha bióloga destas así con vocación. Hai moitos biólogos, eu teño moitos compañeiros que xa dende miúdos xa saían ao campo e sabían que querían investigar, que querían traballar exactamente en bioloxía. No meu caso non era así. Sí que é certo que sempre fui unha meniña bastante curiosa, eso é certo. Pero teño moitos intereses moi variados, máis alá da investigación. Pero, a medida que fun estudiando, sobre todo na secundaria, lembrome dos meus profesores de bioloxía e aí sí que se me motivou bastante o interese por esta disciplina, pola bioloxía. E xa ao chegar ao curso o que hoxe en día sería o segundo de bacharelato, tive un profesor de bioloxía que me motivou moitísimo para estudiar e para decidirme a estudiar bioloxía. E xa dentro da carreira, fun encamiñando, tamén cada ano que estudiaba na universidade había unha ou dúas materias que me apasionaban. Era como unhas veces a antropoloxía, a entomoloxía, a inmunoloxía, e só terminar a carreira foi un pouco cando dixen, bueno, agora que fago? Que é o que nos pasaba a moitos biólogos naquel momento. Unha das saídas máis normais era facer unha tesina de investigación, entrar nun laboratorio, colaborar, e aí, digamos que foi como iniciou a miña carreira investigadora. Foi algo progresivo, pero sí que é certo que é un traballo que me gusta moito e que me apaixoa bastante. Olaya, desde a túa experiencia, cales son os trancos que os hai para que unha muller pode dedicarse profesionalmente á investigadora? Bueno, atrancos hainos. Eu supoño que xa sabedes, a vos falarán desas cousas no cole, os atrancos que hai en toda a carreira profesional polo simple feito de ser unha muller. Na investigación non é menos, é moi típico que, por exemplo, cando comeza a carreira investigadora ou facer o que se chama tese doutoral, que cando te especializas e vas a estudiar eso no que vas a investigar probablemente a maior parte da túa vida. Entón, nese momento, normalmente hai máis mulleres que homes facendo a tese, pero logo co paso do tempo a gráfica cambia e digamos que o número de mulleres que termina facendo investigación é moito menor que o dos homes. Isto debe ser fundamentalmente as mesmas cousas que suceden en outros traballos. O cuidado parental, a inversión en cuidado, se quere ter un fillo, a nosa inversión vai ser maior e iso dificulta que podamos continuar a carreira, porque normalmente hai que sair ao estranxeiro para poder estabilizarse, investigar no estranxeiro para poder voltar e traballar aquí como investigadora, e iso pode ser moi complicado e todo sucede nunha idade na que normalmente as mulleres moitas veces deciden ter fillos, e eu penso que ese é o principal impedimento, penso, que pode ser para que as mulleres estabilicen a súa carreira investigadora. O feito de ser nais e logo outro tipo de cuidados, como pode ser o cuidado a maiores ou a atención ás tarefas domésticas, porque segue sendo igual e iso pasa en todos os ámbitos. Olaia, que lle recomendarías a unha rapaza como a min que
teña pensado dedicar a súa carreira á investigación? Pois mira, o que lle recomendo é que escolla aquilo que lle guste, eso para calquera carreira, pero se quero facer investigación tamén. Se ti quixeras facer, a ti gustaría facer investigación? Sí, pois entón terás que escoller digamos que aquel aspecto que te interese moito. O máis importante é, digamos que ter vocación e, sobre todo, estudiar. Estudiar é un traballo no que se estudia. Donde que se comeza ata o día de hoxe, estás sempre estudiando. Sempre tes que ler artigos científicos das investigacións que están facendo outros colegas, tes que estar renovándote e aprendendo constantemente. Entón, o máis importante para ser científico é ter esa vontade, esa gana de aprender, que tamén é moi bo porque mantén o cerebro xoven. E iso sería a miña recomendación. Insistir e aprender e traballar, traballo constante. E paixón. Muchas gracias, Olaya. Moitas gracias a vos.